Ola a todos, son Cristina de terceiro de ESO e hoxe veño falar do libro Cero Escuro, escrito por Anne Alfaya. Este libro conta a historia de Nadia, unha rapaza de 16 anos que vive nun piso coa súa nai e co seu irmá, chamado Mario. Seus pais están separados. Seu pai, tras separarse, casouse cunha muller chamada Teresa. A relación con seu pai non é moi boa, xa que só o ven algúns sábados para ir a comer a un restaurante. A Nadia gústalle moito escribir, por iso participa nunha obra de teatro escribindo os diálogos. A obra está dirixida por Ernesto, un profesor do colexio. A mellor amiga de Nadia, Aurora, que tamén participa na obra, desaparece despois de facer unha proba para un suposto concurso de música. A realidade é que Aurora foi enganada por unha organización de tráfico de órganos e non volve dar sinais de vida dende ese día. Nadia, Paula, a moza de Ernesto, Manel, o encargado de realizar os bosquexos da obra de teatro, Luigi, un amigo da Aurora, intentan reunir probas para lograr encontrar a Aurora. O meu persoaxe favorito é Nadia. Penso que é unha rapaza moi boa que busca o benestar da xente que a quere e que daría a vida polos seus amigos. A parte diso, penso que é moi sincera. A min este libro gustoume moito, xa que conta unha historia moi interesante. Penso que lanza unha mensaxe moi interesante a de que non te debes fiar da xente que hai en internet. O vocabulario e a lingua pareceron moi fáciles de entender. María de los Ángeles Alfaya Bernárdez, coñecida como Anne Alfaya, nada en Vigo o 2 de marzo de 1964, é unha escritora galega. Recibiu moitos premios, entre eles o Premio Merlín no ano 1997 por Sireno Sireno e o Premio Lazarillo de Literatura Xuvenil no ano 2005 por A sombra descalza. Escribiu moitos libros, entre eles encóntranse O caderno azul no ano 1996, O fío vermello no ano 2014 e O grupo no ano 2019. Adeus!